en Cabalar. Cabalar é unha aldea agora coñecida do concello da Lama, pertenece á parroquia de Seixida. En Cabalar pasa aí debaixo mismo o río Verdugo, impecable, transparente, algo que hai que velo para poder, se non és capaz de ver, parece un cristal. E aquí, xusto aí, desemboca o rego de Porta Veleira, que é este que forma esta ferventa. Eu lle chamo a ferventa de Cabalar ou a ferventa do Porta Veleira. Non sei se ten algún nome, non averiguei, preguntei varias veces, se houbo, non o sei. Xusto aquí desviaban o río porque por aí hai unha serie de muinos agora esquecidos, prácticamente desaparecidos, que se aproveitaban a forza da auga, verdad, para cegar. Creo que vos gustará. Vale, veña, hasta logo.